A cidade de Ourense rendeu unha sentida homenaxe ao patriarca das letras galegas como parte da intensa xenda polo 50 cabo dano do seu pasamento. A figura de Ramón Otero Pedrallo segue a mostrar a súa pegada imborrable na sociedade ourensá que lembra con agarimo o que foi un dos guías do pobo galego durante o século XX. A xornada de honra ao escritor e intelectual ourensán comezou cunha misa conmemorativa oficiada polo bispo de Ourense, Monseñor Leonardo Lemos, na catedral, o mesmo templo onde as exequias tiveron lugar hai medio século. Cara ao cemiterio de San Francisco desprazáronse posteriormente as autoridades para render tributo cunha ofrenda floral na tumba de don Ramón. Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedrallo, pronunciou unhas sentidas palabras en lembranza do legado do célebre ourensán dirixíndose cara ao seu sepulcro. López lembrou que, ademais de conmemorar os 50 anos do seu pasamento, tamén se celebran os 100 da súa extraordinaria Guía de Galicia. Nun momento no que a xeografía se limitaba a aprender ríos e cidades, os presentes louvaron que el foi o promotor do que hoxe é algo que está na mente de todos, contemplar, gozar e coidar a paisaxe para as xeracións futuras. Moita xente na cidade de Ourense lembra aínda o gran funeral deste fillo ilustre. A proba é que ata o cemiterio acudiron non só autoridades, tamén persoas marcadas pola fonda pegada do legado toariano.